pleno extraordinario. Vale, vamos alá entonces. O primeiro punto é a aprobación da acta do 26 de xaneiro. Vai por unanimidade? Sí, pero temos que... Digo así por si quer falar algún ou algo tal. Entonces, vamos a ver. Estamos a votación aí. Falta o tal. Está. Sí, queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Punto número 2. Renuncia de Paula Martínez Santos como concelleira do Concello de Sanxenxo. Están en el Concello los escritos presentados por parte de doña Paula Martínez Santos comunicando formalmente su renuncia al cargo de concejal del Ayuntamiento de Sanxenxo con efectos de la fecha que legalmente corresponda y acompañando la declaración correspondiente de incompatibilidades y de intereses. Por lo tanto, al Pleno le corresponde, no hay necesidad de votación, la toma de razón de su renuncia y la petición a la Junta Electoral Central de la credencial de sustituto, que va a ser Óscar Villar Sartajes. Pero va a ser, o sea, hay que hacer todo... No, ahora se mandará a la Junta Electoral Central esta toma de razón. Ellos en 4, 5, 6 días mandarán la credencial o antes y después habrá que tomar en el Pleno la toma de posesión. En el primer pleno que se celebra. Correcto. Muy bien. Muchas gracias. Vale, pues esto no hay que votar nada. No. ¿Alguien quiere decir alguna cosa o algo? Sí, por favor. Sí. Ahí está. Ahí está. Sí, vamos a ver, bos días a todas e a todos. Dedicarlle a Paula unhas palabras, solo 30 segundos. Gracias polo comportamento que tuvo coa oposición, cos compañeiros, que fora, independientemente do que pensemos, que estamos nas antípodas total, todos queremos a Galicia, dunha maneira ou doutra. Atreveríame a decir que sería sabia nova, é unha pena, esperemos que sea un hasta logo, porque nos tratou moi ben. E incluso sería unha boa alcaldesa. Gracias, Paula. Moitas gracias. Alguna cosa que dicir? Nada que dicir tal. Pois, Vale. Moitas gracias, Fernando. Bueno, pois entonces, eu como alcalde, efectivamente, quero dar as gracias ao señor González, ao portavoz de BNG, polas palabras que tuvo hacia unha compañeira, pero eu como alcalde si teño que dicir que para min, como gestor público e presidente daqui do Concello de Sanxenxo, é unha pena que unha persona tan capaz e tan comprometida como Paula tomara a decisión, por razóns persoais seguramente, de deixar transitoriamente agora, me imagino, a parte política de gestión. Eu creo que é unha persona que vai a seguir colaborando igual cos veciños dentro onde poida ser. Eu sinto moito e quero agradecer aquí todo o apoio que me dou a min desde o minuto 1 que foi concelleira, non solamente neste mandato, senón xa no mandato 19-2023 e tamén no mandato do 17 ao 2019. E, bueno, pois nada, as circunstancias de vida levan estas cousas, que a veces decirse da política que ao mellor tiña que seguir estando na gestión pública que tamén defendeu. Por lo tanto, gracias, Paula, esperemos que non sea, como dicía Octavio, un adiós e un hasta logo. Vale, aquí non hai que hacer nada máis, non? Bueno, pois nada, pasamos ao punto número 3, que é a proposta da Alcaldía de modificación do acordo de réxime de dedicacións exclusivas e parciais aprobado polo Pleno Municipal o día 23 de xuño de 2023. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, celebrado o 24 de febreiro de 2026 en relación con este asunto, dictaminou formalmente por maioría absoluta votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e da abstención dos grupos restantes a seguinte proposta da Alcaldía para acordo plenario. Primeiro, modificar o acordo plenario de 23 de xuño de 2023 nos seguintes termos.
Suprimir a dedicación parcial da Consellería de Planificación Urbanística e Vivenda por asumir directamente as competencias da Alcaldía-Presidencia. Modificar a denominación da Consellería de Facenda, Economía e Personal que de agora en diante denominarase Consellería de Economía e Persoal, quedando como a continuación se indica. Cargo, Consellería de Economía e Personal, tipo de dedicación parcial, réxime de dedicación mínima 20 horas semanais sobre 40 horas, retribución anual 24.600 euros en 12 pagas. Para a aplicación deste réxime de dedicación parcial será necesaria a aceptación expresa do membro da corporación que desempeñe este cargo, circunstancia de que se dará conta ao pleno na seguinte sesión ordinaria. E terceiro, publicar este acordo no boletín oficial da provincia no portal de transparencia e no tabuleiro de dictos da Casa Consistorial. Moi ben. Algo que decir aquí? Nada. Vamos entón á votación. Pasamos á votación. Queda aprobada con 11 votos a favor e 5 abstencións. 5 abstencións, non? Sí. Hai 11. Hubo 2 que votaron a favor. Sí, claro, por eso digo 11. 11 a favor. A Montero contamina o PSOE, eso non pode ser. Viñas e Sartajes, non? No, pero... No, perdón, vamos a ver. La votación son 11 votos a favor e 5 abstenciones. Non pasa nada que non é un tema... Sí, pero hai que identificar a quen votou. Fermina. A favor. Votou en verde e Sartajes tamén en verde. Non pasa nada, que aclarou no portavoz de que non era a intención, pero reflejou a cousa e outra cousa, non pasa nada. Moi ben. Bueno, pasamos ao punto número 4. Proposta da Alcaldía de modificación do nomamento de representante suplente na Asociación Grupo de Desenvolvemento Rural do Salnés, GDR, non? Sí. Na Comisión Informativa de Asuntos Xerais do 24 de fevereiro de 26, en relación con esta proposta, se determinou favorablemente pola maioría absoluta dos seus membros, voto a favor do Grupo Popular e a abstención dos restantes grupos municipais, a seguinte proposta da Alcaldía. Primeiro, nomear o Concelleiro de Medio Ambiente, Servizos e Mantemento, Iago Torres Pérez, como representante suplente deste Concello nos órganos reitores da Asociación Grupo de Desenvolvemento Rural do Salnés, GDR, en sustitución de Paula Martínez Santos. E segundo, dar conta deste acordo a Asociación Grupo de Desenvolvemento Rural do Salnés, notificando interesados por os efectos oportunos. Bueno, vamos á votación tamén, non? Isto non ten... Hai que... Non, se nombrou, non? Que? Proposta da Alcaldía. Claro, sí. Proposta da Alcaldía que ahora tiene que acordar el Pleno. Claro. Sí, a ver, vamos á votación. Ben. Ahora sí queda aprobada con 9 votos a favor e 7 abstencións. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao punto número 5. Proposta da Alcaldía de modificación do aumento do representante do Concello de Sanxo no Padroao Fundación Monte Castrove. Na Comisión Informativa de Asuntos Xerais, celebrado o 24 de fevereiro del 26, e sobre este asunto se determinou formalmente pola maioría absoluta dos seus membros, co voto a favor do Grupo Popular e abstención dos restantes grupos. A seguinte proposta da Alcaldía. Primeiro, nomear o primeiro de alcalde e Concelleiro de Deporte, Xuventude e Voluntariado, Marcos Guisasola Padín, representante do Concello de Sanxenxo, en institución de María Deza Martínez, e nomear o Concelleiro de Turismo, Juan Antonio Deza Otero, como representante suplente no citado padroado. Segundo, remitir certificación do presente acordo a devandita fundación co documento de aceptación asinado polos interesados e notificándolos polos efectos oportunos. Moi ben, moitas gracias. Vamos tamén a eso. Vamos á votación tamén. Queda aprobada con 9 a favor e 7 abstencións. Moitas gracias. Punto número 6. Proposta da Alcaldía de designación de novo membro de presidente da Mesa de Contratación Permanente do órgano de contratación pleno do Concello de Sanxenxo.
Na Comisión Informativa de Asuntos Gerais do 24 de fevereiro de 26 se determinou favorablemente pola maioría absoluta de seus membros de dereito, votos a favor do Grupo Popular e abstención dos restantes grupos municipais a seguinte proposta de alcaldía. Primeiro, designar como membro presidenta titular da Mesa de Contratación Permanente do órgano de contratación pleno do Concello de Sanxenxo, órgano de asistencia á plataforma de contratos do sector público, a Consellería de Servicios Sociais e Maiores, María Paz Lago Martínez. Segundo, o Concello de Deportes, Xuventude e Voluntariado, Marcos Visasola Parguín, seguirá sendo suplente da presidenta titular. Terceiro, o resto dos membros da mesa serán os mesmos que foron designados pola Corporación Municipal en pleno sesión celebrada o 25 de maio, que serán o secretario da mesa, que son o tesoreiro municipal Luis Avariz, e suplente a funcionaria de intervención Teresa Amado Moldes, vocais o interventor José Juan Vidal Vilanova e suplente o funcionario Celso Lede Porto, o secretario será Ángel López Pite e o suplente José Manuel Rey Rial, e depois estará frontal e cargo de Ángel Dios como titulares e suplentes na última vocalía. Ben, ok, vamos á votación tamén. Vamos á votación. Queda aprobada con 9 votos a favor e 7 abstencións. Pasamos ao último punto, sétimo, proposta da alcaldía de aprobación da adenda de prórroga ao convenio de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e os concellos da provincia cunha poboación inferior a 50.000 habitantes para dar continuidade ao servicio de retirada de vehículos abandonados. Na Comisión Informativa de Asuntos Gerais celebrado o 24 de fevereiro de 2026, se determinou favorablemente sobre este asunto por maioría absoluta, votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e abstención dos representantes, a seguinte proposta de alcaldía. Único, aprobar a adenda de prórroga por 2 anos máis ao convenio de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e os concellos da provincia cunha poboación inferior a 50.000 habitantes para dar continuidade ao servicio de retirada de vehículos abandonados que tivo entrada neste concello día 20 de xaneiro de 2026 e registrada entrada con número 2026 ERC 443 e que consta única cláusula facultando ao señor Telmo Martín González para a súa sinatura. Moi ben, moitas gracias. Vamos á votación. Vale, pues vamos á votación. Non entendo isto. No, el bloque votó a favor. Como debe ser. Pero que me extraña a mí unha cosa que non entendo esa votación, pero bueno. Queda aprobada con 12 votos a favor e 4 abstención. O de recoller os vehículos abandonados é unha cosa que sempre votamos todos a favor, que por eliminar, porque xa votamos cando gobernaba o PSOE e o bloque non se... Por iso é unha cousa de... Sí, ben. Vale, listo. Agora pasamos á actividade de control do Pleno. Punto número 8, posta en coñecemento do Pleno do decreto da Alcaldía do 5 de fevereiro de 2026 relativo á modificación de membros da Xunta de Goberno Local, de tenente de alcalde e delegacións en membros da Xunta de Goberno Local e concelleiras e concelleiros. Punto número 9, posta en coñecemento do Pleno da resolución da Alcaldía de 6 de fevereiro de 2026 relativa á modificación de membros do Consello de Administración do Organismo Autónomo Terra de Sanxenxo. Punto número 10, posta en coñecemento do Pleno do escrito do Grupo Municipal do Partido Popular de designación de voceira e voceiro suplente. Punto número 11, posta en coñecemento do Pleno do escrito da voceira do Grupo Municipal do Partido Popular designando os novos representantes nas comisións informativas. Punto número 12, posta en coñecemento da corporación dos escritos dos concelleiros e concelleiras de aceptación das desindicacións parciais correspondentes á concelleira de Seguridade Cidadá e Emerxencias e á concelleira de Cultura e Eventos. Punto número 13, posta en coñecemento do Pleno da Resolución da Alcaldía do 6 de fevereiro de 2026 de nova delegación de representación do Concello de Sanxenxo no Grupo de Acción Local do Sector Pesqueiro da Ría de Pontevedra, o chamado GAL. Punto número 14, posta en coñecemento do Pleno da Resolución da Alcaldía do 6 de fevereiro de 2026 de designación de novo membro da presidencia da Mesa de Contratación Permanente do órgano de contratación Alcaldía do Concello de Sanxenxo. Punto número 15, posta en coñecemento da corporación
do escrito de intervención xeral de data 05/02/2026, achegando a avaliación da consolidación fiscal relativa ao orzamento de 2026 que se remiteu ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas o 30 de xaneiro de 2026. Punto número 16, posta en coñecemento da Corporación do escrito de intervención xeral de data 5/2/2026, comunicando que con data 31/2026 remiteuse ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas o cálculo do período medio de pago a provedores correspondente ao cuarto trimestre de 2025. Punto número 17, posta en coñecemento da Corporación do escrito de intervención xeral de data 5 de febreiro de 2026, achegando o informe sobre o cumprimento dos prazos de pagamento correspondentes ao cuarto trimestre de 2025. Punto número 18, posta en coñecemento da Corporación do escrito de intervención xeral de data 5 de febreiro de 2026, achegando o informe sobre a execución trimestral dos orzamentos separados relativos ao organismo autónomo, relativos ao cuarto trimestre de 2025. E non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Moitísimas gracias. Sí. Sí, bueno, sí. Sí. Está, verdad? Sí. Vamos a ver, desde o seu grupo parlamentario van a levar á Xunta de Galicia unha repulsa e condena de todos os actos vandálicos que se están a facer nas sedes, tanto nas sedes do PP como o busto de Fraga en Villalba, expresidente da Xunta e exministro franquista. Queríamos saber cal é a postura de usted e do seu grupo ante estes actos vandálicos, dada a nosa repulsa, unha vez que un concelleiro seu cometeu unha cousiña parecida. Dir do respeto, por favor. Señor González, o pleno está rematado, dixeno antes, este é un pleno extraordinario, non toca falar deso ahora mismo, e este grupo municipal, este concelleiro, xa se pronunciou cando foi o tema. Nós todos os actos de tal, condenámonos, pero non me comparo que usted acaba de decir na primeira parte da intervención coa segunda. Como dixen antes, levantamos a sesión. Moitas gracias, moi bons días.